E hoxe falamos de cine martes. Que facemos os martes? Que mellor cosa podemos facer os martes en Radio Culleredo? Aparte de falar evidentemente da información trascendente, que darlle a séptima arte este corrunchiño do noso corazón que aportamos para falar de cine e de series de televisión. As crónicas cínicas con Fernando Sampedro, e hoxe que llevemos a cara directamente, que nos gusta moito. Fernando, que tal? Moi bo día. Moi bo día, moi bo día. É que os que somos guapos temos que deixarnos ver de vez en cando, non? Os que somos guapos e temos abuela, e non temos abuela, non? Non, por desgracia xa non, xa. Pero bueno, entonces non fai falta, pois xa nos promocionamos nós. Exacto, a caridade ben entendida empeza por un mesmo, efectivamente. Non? Xa que sí. Bueno, pois sí, aquí estamos unha semana máis para xa parece que vai acabando a tempada de premios, xa deixamos de hablar das películas de sempre. Bueno, minto, que o sábado xa foi a entrega de premios máis ridícula que vi na miña vida. A ver, sorpréndeme. Os premios Mestre Mateo da Academia do Audiovisual Galego. A ver, que te pareceron mal? No, si non nos vi, só vin o desfile de personaxes polo fotocall. Bueno, a ver, home, estives alfombra roxa, bueno, vermella, perdón, dos Óscar, incluso a dos Goya, que xa tamén foi bastante ridícula. A ver, non vaya por diante que non entendo nada de moda nin de tendencias actuais. Simplemente creo que sí podo detectar os atentados ao bo gusto. Eso sí, o podo detectar, teño unha especie de radar para eso. Cando xa pensas que non pode ser máis hortera e feo e desagradable en unha palabra, estúpido, chegan a Academia do Audiovisual Galego, bueno, mellor dito, os asistentes, e xa fan o máis absoluto dos ridículos. Pero eso parece que común hoxe en día nos Óscars, por exemplo, aínda podes decir que hai certo glamour e ves algún algún nivel. Pero aquí son todos unha panda de mazarocos, Pero sí que ves en o mundo do audiovisual en xeral, e sobre todo no cine estadounidense, ves como moitas ganas de chamar a atención. Claro, que eu respeto os estilos estéticos de cada un, non? Pero sí que te chama moito porque teño que salir nunha cerimonia con cousas moi raras. Sí, cun corno na cabeza, como María Castro, que agora ten un dos programas máis ridículos que se veron nunca tamén na televisión de Galicia. E mira que os hai, pa dar e tomar. Pero este de, como se chama, Malas Pécoras, coa insoportable Evita Iglesias. Mira, eu o sinto, pero é que me desquician. A mí me cae bien. A mí Eva Iglesias me cabe ben. Si seguro que para tomar copas con ela é encantadora. Estou convencido, pero a súa personaxe televisiva é insufrible. Chegou xa a un momento. Eva Iglesias, benvida ao clube da lista negra. A ver, ata fai un tempiño, pois mira, ata podía ter certa gracia, pero xa a personaxe a devorou. A parte da sobreexposición que está tendo. Eu entendo que cando algo ten éxito, cando algo funciona e gusta, pois vale, está ben que sallas canto máis millor, pero xa está chegando uns límites. E este programa en concreto, Malas Pécoras, que copresenta con María Castro, que polo demás me parece unha boa actriz, O sabor das margaridas, a serie que tuvo 2 tempadas, me parece do mellorciño que saliu da televisión de Galicia de sempre. Vale, unha cousa non quita a outra, pero ese programa é unha absoluta estupidez, xa rematada con Boris Izaguirre, que ahora parece que, non sei, debe vivir en Corcubión, porque está... Non sale no lugar. Sale en todos os programas da televisión de Galicia, debe ser que xa non o chaman das nacionais, entón refuxouse aquí en Galicia. Bueno, estupendo. Boris é un tío moi inteligente e con moita jeta. Maravilloso, me encanta. Pero, bueno, ao que iba, o look de doña María Castro, pois, amiga, faito mirar, porque, a ver, é que facías o ridículo. Pero é que creo que, insisto, eu me parece que... E o de Miguel Canalejo xa non ten nome. Pero é como estendido... Eu aprecio moito, eu coñezo en persona. Non estamos falando das persoas. Non, traballei con el. Pero que se presten. Me dá igual quen sea o diseñador ou quen deixe de ser. Pero é que, non sei, que necesidade tes de... Pero é algo... De ir vestido como un adefesio.
Bueno, claro, En pos de que modernidade mal entendida. A ver, Fernando, logo dirán que para gustos cada un temos ao mellor que estou convencido que eso non lles gusta. Haberá xente que lle gusta eses looks. A mí me parecen demasiado extravagantes e insisto que me parece que hai como unha tendencia que teño que ir diferente ou chamando a atención que antes para que me fagan a foto. Pois non sei, bueno, será publicidade tamén. Igual que cando hai unha pasarela de moda, o que salen as pasarelas de moda, ninguén o levaría, estando nos seus cabais. Xa. Pero bueno, que lle vamos a hacer? E hai que lle chamarte, bueno, en fin. Bueno, pero eso é outra historia. Vamos a falar nas nosas crónicas sulfúricas, digo cínicas, perdón. Ai, me gusta o de crónicas sulfúricas. Sí, estou pensando en cambiarlle o nome, por la deriva. Me gusta. Crónicas sulfúricas. Crónicas ácidas. Claro, podemos ter unha mini sección de cada... Sí, crónicas sulfúricas. Donde demos a benvida... Donde corroemos todo. Sí. Bueno. Aparte, sempre é máis divertido falar do que non che gusta, do que detestas, que do que realmente che gusta, non? Dá máis xogo, máis cancha. E hai algo que realmente te gustara últimamente do que ves por aí? Sí, home, algo, si non moito, tampouco, pero... Agora levo aí 2 semaniñas nas que, estou me dedicando a poñerme un pouco o día coas series de televisión que teño pendentes. Cousiñas que son así moi miñas, non? Pois a segunda tempada de Ted, a serie do osiño de peluche rebelde e rock and rolleiro. É moi divertida, moi divertida, me divirte moito. E as películas con Mark Wahlberg, pois tamén, non? A pesar da sobreexposición de Mark Wahlberg. Pero non sale tanto últimamente, non? Sus 2 ou 3 películas cada ano. Non sei se biches unha película del que sale calvo, en la que fai de non as vexo todas, ni moito menos. Fai de asesino que está recluído nun avión. Non a vi. Non me acordo como se chama agora. Ahora cho digo, porque vou a mirar en San Google, pero é das últimas que fixo. E non o vi moito no último ano, moitas producións. Non a vi, esa non a vi. Series como Ted ou Chicago Fire ou... hai un documental que me gustou moito tamén, podemos falar de documentales aquí a veces, non? O que pasa é que non sei se encaixará perfectamente nesta sección de cine. Non é de cine ou que? Non, é un documental. É cine documental? Claro. Ten o bonito título de En el corazón de la 15. Non sei se será máis para a tertulia de fútbol. Non sei. Podemos falar del. Sí, non hai problema. É un documental. Sí, é un documental. Un documental producido por o propio Real Madrid. E que a ti te gustaría moitísimo o documental nunha calidad tremenda, claro. Super emocionante, vamos. É que lle tiñan que haber dado o Óscar a mellor película. Eso non teño ninguna dúbida. Donde se nos conta dende dentro pois como se vive con anécdotas e o día a día dos xogadores do Real Madrid dende a eliminatoria de cuartos de final da última Champions que ganaron fai 2 anos. En cuartos fora a eliminatoria contra o Manchester City, aqueles 2 partidos épicos, non? Que finalizaron en tanda de penaltis. Os máis futboleiros pois lo recordarán con Lunin detendo 2 penaltis, os 2 últimos do Real Madrid tirados por xente tan inesperada como Nacho e Rüdiger, non? Logo, pois a eliminatoria tamén épica contra o Bayern de Múnich, remontando o partido nos últimos minutos con 2 goles de Joselu, e a final. Unha historia que se vai repetir este ano outra vez. Xa veremos dentro de un tempo en el corazón de la 16ª, pero de momento pois... Ahora estás facendo de adivino. Sí. Esta noite soñei con el. O eso, o velo nos pozos do café? Non me fixo moito nos pozos do café. Pero ahora que Aramis Fuster parece que ser que está pasando unha crisis económica e anímica, vou a ver se me convirto en pitoniso tamén. Xa sabedes, estou disponible. Escoito ofertas. E o seu primeiro traballo é a 16ª que vai chegar este ano. Claro,
como decíamos onte na tertulia, non cabe ninguna duda ao respecto. Están en cuartos xa, non? Estamos en cuartos. Pois pode ser a 16ª. En este momento pode ser. Pode ser. Mentres hai vida hai esperanza. Bueno, pois un documental recomendable, sobre todo pois os aficionados do Real Madrid, non? Pero aparte de eso, home, eu a ver, si este mismo documental, bueno, claro, é que non o pode facer ningún outro equipo, porque é que non ganan a Champions. Entón, Me quedou moi sobrado eso. no, o podría facer o Paris Saint-Germain, porque gañou o ano pasado, bueno, pero non o vería tampouco, porque como entre que me caen mal a mitad dos xogadores, é peor o Luis Padrique, pois, sí, Luis Padrique, no? Que ese a Munique, etcétera. Fabrique, sí. Etcétera. Bueno, pois vale, pero é que o resto non poden facer, Poden facer documentales sobre como se gana a Copa das Mariñas ou algo así, que tamén sería interesante, pero bueno, en fin, non vou dicir nada. Vou quedar calado. Sí, mellor. Eu sí que non quedo calado. Bueno, pois decía que me estaba poñendo o día con series, coas series, non? A ver, hai outra serie que tamén se acaba de estrear a segunda tempada, un procedimental destes que bueno, que a min me gustan, pois que me entreteñen, que sobre todo pois que son meros produtos de entretenimento que de boa factura, pois que The Hunting Party con Melissa Roxburgh, ofrente unha especie de mentes criminales, a premisa é ben sinxela, unha prisión super espectacular de alta seguridade que se ve no primeiro episodio, además que é como unha colmena, así, bueno, un diseño de producción espectacular, que a sabotean e escapan pois un montón de presos. Entón, cada episodio, pois o equipo que comanda Melissa Roxburgh, pois tratan de capturar a cada un deses convictos que escaparon, non? Bueno, unha serie, eso, o típico procedimental de 40 minutos, entretida, e que tira pa diante sin maiores pretensións tampouco. E que máis? Pois, bueno, Chicago Fire, que aí está tamén, en espera de ver a segunda mitade da 13ª tempada. Outra que tamén me fai moita gracia, a pesar de que é un remake, High Potential, con Caitlin Olson ao frente, unha das protagonistas de outra serie que algún día retomareina outra vez, porque a verdade é que me facía gracia, aínda que me acabou saturando, que era It's Always Sunny en Filadelfia. Aquí se chamaba... Como se chamaba aquí? Non... O título literal é siempre hace sol en Filadelfia. No, pero aquí Colgados en Filadelfia ou algo así, o título español. Vin ver 3, 4 primeiras tempadas, é unha serie que xa leva, sigue en activo. Colgados en Filadelfia, verdad? É unha serie que sigue en activo, creo que vai xa cerca de non sei cantas van, pero anda cerca da 20ª tempada. A primeira creo que foi en 2005. Pois mira, bueno, creo que houve algún ano que non se estreou, pero debe anda cerca das 20 tempadas, E por aí 18. Pois mira, non sei se o reparto sigue sendo o mismo do principio. Home, estaba Danny DeVito, a propia Caitlin Olson, e bueno, un reparto que daquela eran descoñecidos, pero que agora, gracias a... É unha serie, pues, a ver, se leva 18 tempadas é que algo de éxito ten. Perdón. Entón, pois, foi unha plataforma de lanzamento con DeVito como estrela, pois o resto empezaron a ser coñecidos, pois a propia Caitlin Olson, agora xa, pois, cerca dos 50 anos, pero un estado físico estupendo, pois é a protagonista absoluta deste remake de unha serie francesa que se chama API, son as siglas de altas capacidades intelectuales. Ela interpreta tanto na francesa, da francesa vin un par de episodios, pero a verdade é que
claro, é que a americana é calcada plano por plano, pero que a protagonista francesa non ten o carisma e a gracia de Caitlin Olson. Entón, prefiro a americana, pero realmente son clavadas, plano por plano, están as dúas dispoñibles en, non sei decir a plataforma, no, pero, bueno, High Potential está en Disney, e API está nos canales de Orange, pero non sei se en Cosmo ou en Star, nun destes, pero non sei exactamente cal porque mos lío todos. Entón, bueno, pues High Potential tamén, ela a Olson interpreta a unha limpadora con 2 fillos, divorciada, que, bueno, ten altas capacidades intelectuales, vamos, digamos que é superdotada, pero non lle van ben as cousas, ata que por esas, ela é aficionada a resolver crímenes e esas cousas, pero de maneira amateur, hasta que se ve metida na pota do caldo e acaba fichando pola policía como asesora externa, porque logo aparte pois ten, claro, non ten cualidades como para ser policía, pero sí como asesora, non? Eso é o que me gustaría ser a mí, asesor. Asesor da policía? Sí, por exemplo. Por que non? O mellor tes cualidades dormidas, hai? Sí, bueno. Eu as teño tamén, pero dormidas total, Sí. As miñas están totalmente dormidas. As miñas botan siestas. No, as miñas están dormidas, están en coma, diría eu. Pero bueno, pero para ser policía e outras cousas, moitas cousas tamén. Sí, sí. Bueno, pois xa digo, series variadas, variopintas, produtos de entretemento que tamén está ben que se fale deles, non? De cando en vez. Chegan máis agora, mira, por exemplo, omnipresente, porque está por todas partes, Nicole Kidman, tamén agora é a protagonista de outra serie, aínda non a empecé a ver, pero acaba de estrearse en Amazon Prime, que se chama Escarpeta, bueno, tamén un procedimental no que interpreta, creo que a unha médico forense. O sea que xa podemos ir vendo por onde van os tiros. Bueno, si os hai. Bueno, pois Nicole Kidman que se está convertindo, si non é xa na reina das series de televisión. Porque que... Eso antes era malo. Sí, pero agora non. Hoxe non. Hoxe é motivo de prestixio, non? E cada ano, pois, está nunha diferente. A veces en dúas, incluso. Non sei, é algunha que outra película. Pero non entrou xa en esa recta na que, en ese momento perdón, a ver se me deixa agora da súa carreira, na que o mellor, sendo hoxe como é a televisión un bo lugar, antes non, pero no que o mellor xa non está tanto para o cine? No, o cine sigue estando. De feito, tamén está en algunha película de... Pero os filmes realmente vos ou chamativos ou taquilleros nos que está, como que hai tempo que non. Pero a televisión, mira... Aquaman, o último. Bueno. A ver, e a presencia en Aquaman mellor que non saíra, porque tal como sae, madre mía. A ver, a televisión, sí, é o que dis ti. Antes era xa o refuxo dos actores que deixaban de ser taquilleiros, non? Ou que, bueno, que para lanzar a súa carreira. Bruce Willis, por exemplo, empezou na televisión, por decir un dos casos máis sonados, ou Pierce Brosnan. Bueno, agora é o revés. Agora ti pode ser actor, actriz de cine de toda a vida, de ser dos taquilleiros, dos máis recoñecidos, que agora estás na televisión non é motivo de que a túa carreira vaya para baixo. Ao revés, e aparte ganan máis cartos, porque con unha película, bueno, un actor ou unha actriz como Nicole Kidman, con certo caché, non? Pois, bueno, pode cobrar igual, non sei, 2-3 millóns de dólares, pero que por unha serie de 8, 10, 12 episodios, igual cobra prácticamente 1 millón por episodio. Así que eso xa o cobraban. Un dos motivos, por exemplo, por los que se cancelou o Expediente X, é porque tanto David Duchovny como Gillian Anderson xa estaban no 1,5 millón de cada un de caché por episodio.
por episodio eran 20, entre 20 e 24 cada tempada. Claro, para soster eso, xa estamos falando de 3 millóns solo nos 2 actores principales, logo o resto da produción. E claro, pois home, fais un pouco insostenible, non? É lógico que se acaben cancelando cando os protagonistas se suben tanto á parra. O que non se dan conta é que debido a esas exigencias, a ver, tanto Duchovny como Anderson van ser sempre Mulder-Scully, fagan o que fagan. E de feito, bueno, Anderson ten agora unha serie que tamén, mira, quero ver, que se chama Los Abandonados, que é un western. E salía en Sex Education, me parece. Tamén era, digamos, a estrela invitada de Sex Education. Bueno, está... Sí, Duchovny non tanto. No, bueno, Duchovny... Fixo Californication, me parece, despois. Bueno, Californication é gloriosa esa serie tamén. No, incluso fai uns meses tuvo tamén unha serie que malísima, por outra parte, Malicia, que é unha especie de intenta ser unha mezcla entre White Lotus, Agatha Christie, comedia, e fracasa en todos os aspectos. Me pareceu horrorosa. Se chama Malicia. Era o protagonista, incluso que parecía unha parodia de sí mismo. O propio Duchovny é o último. Discípulo de todo, maestro de nada. Estaba buscando cal era o refrán que dice, cando te metes en todo e unha serie se quere aspirar a ser mezclar todo, ao final non se define, non? Sí, esta, pois, para min é un absoluto fiasco, non? Agora que xurdiu. Xa vin fai uns meses. Bueno, están chegando series nas últimas semanas, pois, francamente interesantes, non? Esta Escarpeta, con Nicole Kidman, outro procedimental, e logo, pois, temos tamén on fire o universo de Taylor Sheridan. Eu ainda teño pendente de ver a segunda tempada de 1922, ou 23, bueno, 22 ou 23. A serie cuyos protagonistas son nada menos que Harrison Ford e Helen Mirren. Ollo, que non estamos falando de calquera cousa. A primeira tempada, bueno, é unha das precuelas de Yellowstone, donde nos conta a historia dos abuelos ou de Kevin Costner, do personaxe de Kevin Costner, o que sexa. Está tamén, xa se estreou Marshalls, que é a vida do fillo novo de Costner en Yellowstone, que agora se convirte en Marshall, en sheriff, sí, e de feito xa está renovada para unha segunda tempada. E agora esta mesma semana, o venres en concreto, chega The Madison, outro spin-off de Yellowstone, donde outra parella protagonista de campanillas, Michelle Pfeiffer e Kurt Russell. Eu curraseme que con todo o cariño que eu teño, me que está arrugado. Home, os anos pasan para todos. Pero ten moitos anos currasel. Non, terá 60 e pico, 70. Ponlle 70, máis ou menos, ano arriba, ano abaixo. É que estaba pensando eu que falabas do fillo pequeno de Costner, non é Wes Bentley, o fillo. No. É outro Luke Grimes, non? É Luke Grimes, efectivamente. Estaba pensando eu que non era caramba, que cambio, non? De dunha serie a outra, non? Home, pois sí. Pero é o actor solo ou é o personaxe do fillo? Non, é o personaxe do fillo. Anda. É o fillo. A ver, non quero soltar spoilers, pero unha vez que Yellowstone se acabou, se esgotou. Se acabou, non vai haber máis temporadas de Yellowstone propiamente dita, pero si van seguir chegando os seus spin-offs. Claro, hai que exprimir claro. O limón. Incluso temos tamén que, bueno, tangencialmente, como a min, está relacionada co universo Yellowstone Ladman, a que protagoniza Billy Bob Thornton. Non ten moito que ver, pero digamos que sí está dentro do mismo universo. Incluindo a... como se chama Manfredi, non me dora conta do nome de pila, de Tulsa King, que tamén de Taylor Sheridan. Tamén é de Taylor Sheridan. Moito lle gustan os territorios así do profundo de Estados Unidos, a Sheridan, non? Bueno, profundo non. El va moitas veces con sombrero vaqueiro. Sí, e iso porque é de Montana.
o estado Montana, que está casi na fronteira con Canadá, o sea, de sureño non ten nada. Non, pero ten de estado, destos estados americanos, si todos os son, pero que son como moi americanos, No, sí, sí, unha idiosincrasia moi marcada, non? Montana é o estado dos cabalos, non? E dos grandes ranchos, de feito, onde se rodaba Yellowstone é o rancho do propio propiedade do propio Taylor Sheridan, o rancho considerado o rancho máis grande, con toda a extensión vasta de terreno, máis grande de Estados Unidos. Sabe Dios os millóns de dólares que custa eso e o mantenimento que ten. Bueno, pois decía que nos chega de Madison agora, e eu estou esperando que se anime de unha vez por todas a facer outro spin-off co personaxe da filla de Kelly Reilly, que era o máis interesante de Yellowstone. É o que máis chicha tiña, non? Vamos, é que non hai color. Sí, o do fillo que ahora é sheriff, bueno, pois moi ben, que resolvan uns casos por aí e xa está. Pero de Kelly Reilly pode dar unha muller de armas tomar. É a típica muller que eu querría de esposa. Menos mal que non me escoita a mí, Non, pero se supón que actúa porque a Reilly te daría moitos problemas. Sí, pero é que a mí me gusta, sí. Os problemas. Sí. Non me aburriría. Como sodes os xoves? Os novos como sodes? Verdad. Non me aburriría. É o que eu fuxo dos problemas. Igual acabábamos tirándonos os trastos á cabeza, literalmente, pero empezaban a volar xarrós, platos, esas cousas. Como que a vexo que gañaba ela, Ai. Bueno, non apostes, que... Non, hai tempo que non o fago, pero non sei eu, non sei eu. Si era como era o personaxe, que peligro. Ese personaxe maravilloso. Bueno, unha muller coa que non te aburres. Está claro que non te vas a aburrir. Non, eso non. Que a veces é mellor aburrirse, pero... Casi, eu diría que sí, Pero bueno, para entender todo isto, se non sodes seguidores do universo Yellowstone, xa está destapando, esa é a verdade. Pois unha serie que mira, digna heredeira do Dallas dos 80, pois por que non? Non deixa de ser un culebrón con cowboys, no caso de Dallas, pois vale, eran petrolíferos. Aquí tamén, bueno, tamén hai petróleo, sobre todo en Landman, a de Billy Bob Thornton, pero Yellowstone pois é un rancho con os seus cabalos, o seu capataz, bueno, e tamén teñen os seus secretos, non? Bueno, pois é un universo que eu sigo, ainda xa digo, teño pendentes estas últimas estreas, pero irán caendo pouco a pouco. E bueno, pois creo que por hoxe xa son unhas cantas recomendacións seriéfilas, non? Para pasar moitísimas horas de diversión e entretenimento. E a fío do que che decía antes de que Nicole Kidman, que o último blockbuster ou película un poquinho con entidade, polo menos comercial, xa non digo de calidade, que fixo no cine foi Aquaman e El Reino Perdido. Me río un pouco porque, bueno, como que non está a altura da Nicole Kidman que nos coñecíamos, pero que ela tampouco anoto agora a altura do que era antes, non? E estaba mirando así como, bueno, te metes na Internet Movie Database e aparece o filme e aparece guionistas David Leslie Johnson McGoldrick, James Wan e Jason Momoa. Bueno, igual se lle ocurriron dúas ideas ou dous diálogos por o personaxe e xa lle dan crédito como guionista. Sí, pero que agora me explico moitas cousas despois de que vi a peli. Con todo o cariño a Jason Momoa. Jason, benvido a nosa lista, neste caso abro eu. Abro eu unha pestaña. Eu non meto a Jason Momoa. Pues... mete o ti na túa. Non, eu meto porque, bueno, a película... A ver... Bueno, pero ele é simpático. A ver. E eu, antes te falaba de Mark Wahlberg, o filme que eu vin de Mark Wahlberg, o último no que aparece, Mark Wahlberg ainda é un pouco un galán. Chama Amenaza en el aire, e fai de malo, e non digo máis, sale Michelle Dockery, que é a dona neste caso de McConaughey en una que non te gusta a ti porque non te gusta o director, una de Guy Ritchie, Kingsman non, The Gentleman, perdón. O sea, é unha Os señores de la mafia. É unha desas películas que non está dirixida, que non existe a figura do director. Está ben dirixida. No. Bueno, pois e sale esa película, ela é unha FBI que leva un prisioneiro, o prisioneiro delincuente destos malos, destos que se o deixas pestañear te pode montar un jaleo, e Mark Wahlberg nun rexistro que normalmente é o heroe
de malo, eu nunca o vira de malo, agase unha película na que sale William Peterson, o Grissom de moitos anos, que se chama Pasión Obsesiva, con Reese Witherspoon, se non me lembro mal, é a única vez que vira a facer de malo. Pero esta Amenaza en el aire non a dirixe Mel Gibson. Sí. Pero non sale como actor. Afortunadamente. No, Últimamente mellor que non salga, porque cada vez que sale... Mel Gibson, ben vido a lista de Frank. A miña non. Eu sempre... Eu nunca meterei... Nunca direi nada malo de Mel Gibson. Me encanta Mel Gibson en moitas facetas da súa filmografía, pero últimamente non está escollendo ben. Non, está entrando na dinámica tamén dos subproductos. Claro. Como Nicolas Cage, como Bruce Willis, por razóns que todos agora sabemos. As razóns son como o Q. Todo o mundo ten un. Non, pero bueno, no caso de Bruce Willis agora entendemos moitas cousas. Se non estivera mal, seguramente non tería... No caso de Nicolas Cage, que para recuperar a súa colección de cómics que tivo que vender cando se divorciou de Patricia Arquette. E pagar as súas facturas, evidentemente. Bueno, o día a día, claro. E no súper, esas cosas. A ver, pero eso foi culpa del. Bruce Willis non tivo culpa de poñerse mal. Outro porque... Mira, en Ladman, que falaba antes, a serie dos petroleros, de petrolíferos, de Billy Bob Thornton, a súa coprotagonista é Demi Moore. Resucitada para a causa, sí, gracias sobre todo pois a sustancia, e tamén en parte a esta serie, non? Outro día nos Oscars, que lle daba un premio, non me acordo que premio deu, cando se retiraba coa persoa que recibiu o premio, iba escoitando, e a persoa que recibiu o premio iba, bueno, contándolle a un nubilada, e ela iba dicindo, sí, se non ten os anos, e non sei se faría algo parecido ao que lle pasaba ao seu personaxe na sustancia, porque está como rara. Non é Demi Moore, non sei se será un alias ou algo. Bueno, pues mira, además, creo que ela presumía de que non había pasado nunca polo quirófano. A mí me parece que se a mí me recordaba Isabel Presley. Carai, que medo. Pues con todo cariño Isabel Presley, pero me recordaba como... Eu teño moito aprecio de Demi Moore. Ese plano, revisen a ceremonia dos Oscars o que podan, cando Demi Moore entrega, non me acordo que Oscar foi, cando se retiran coa persoa premiada, ven a cámara collendo un plano no que se van acercando, e Demi Moore, para min que pasou moitas cirurxías, igual... Isto é unha cuestión de salseo total, cotilleo total, alleo ao espírito deste programa normalmente. No, de alleo nada. Pero sí, me sorprendeu desagradablemente. Caramba, como se lle nota, sí. Se lle nota menos en aparicións públicas por aí, sí. Home, pois mira, xa para rematar hoxe, falando de salseo, xa a última, unha recomendación que non vai seguir nadie, pero eu vou facer igual. Unha das miñas actrices mulleres favoritas é Gina Gershon, como creo que xa di... Estuve vendo Showgirls outro día, por certo. Obra maestra. Cada vez me gusta máis esa película, sí, a verdade é que reivindicala bueno, eu xa ando o primeiro día. Pero... Co tempo vai gañando. Sí. Bueno, vale. Outro día falamos longo e tendido de Showgirls, vale. De feito, eu teño unha edición especial en DVD que me regalou un bo amigo fai moito tempo, unha caixa así enorme, na que viña o DVD, edición especial, tal, pim pam, diferentes accesorios, bueno, incluso un xogo de cartas. Todo de temática relacionada, pois, co que vai a película. Bueno, no, pero o de Gina Gershon viña a colación porque seguro que a maioría non coñecedes a súa faceta de escritora. Bueno, pois acaba de publicar o seu segundo libro, primeiro, foi un libriño para todos os públicos, sobre os seus gatos. Sí, nada profundo. Pero estou empezando a leelo, e bueno, está divertido. O libro non está publicado en español, hai que leelo en inglés e practicar idiomas. Leva o bonito título de Alpha Pussy, o sea, esa cousa que teñen as mulleres para reproducirse, alfa. Hemos falado Machos Alfa, mira outra gran serie que se estrea este mes, o mes que ven, a quinta xa tempada, e está renovada por unha sexta, unha das series máis españolas máis exitosas. Bueno, pois este libro de
de Gina Gershon leva ese o título de Alpha Pussy, How I Survived the Valley and Learned to Love My Boobs. Como sobrevivín, digamos, A ver, na jungla, vou ¿no? decir así rápido. Coño Alfa, Sí. cómo sobreviví en el Valle es Hollywood, Sí, sí, sí. y aprendí a amar mis tetas. Que falara moito un pouquiño de como é Hollywood, en ese caso, como Claro. as estrelas femininas. Claro, efectivamente. Gina nos fala dos seus complexos, dos seus inicios. É unha especie de autobiografía, pero desdramatizada pois con certo tono de sorna, non? Tamén. Vamos, é que a línea inicial cos gatos non lle funcionou. Non sei, xa o sacou fai bastantes anos ese libro. Non o teño, pero bueno, este sí quixen compralo porque, xa digo, unha debilidade especial por Gina Gershon, pois está divertido. Así que con ese maravilloso título que ademais que vamos, xa te obliga a compralo. Salseo, sí, señor. E na Jason, por certo, que a teñen, a parte de Showgirls, hai un filme nunca, malia que de John Woo, tamén o bo que ten é que de John Woo, cara a cara, con John Travolta e con Face Nicolas Off. Cage. A mí me parece un filme con todos os súas defectos e virtudes tremendo, e aparece Gina Gershon, un papel tamén a mí me parece que importante, que me parece que borda, tamén unha recomendación que podemos facer hoxe. Pois sí, eu tamén acabo de vela recentemente nunha das últimas películas que protagonizou e que chegaron hasta aquí nun pequeno papeliño, pero bueno, sempre a súa presencia pois é moi agradecida, Non salía con Nicolas Cage non hai moito. Con Nicolas Me Cage, parece que sí, tamén. Facía muller del. Pero a memoria xa me falla, A memoria xa me falla. Non eu digo, eu sempre que estou falando, e cando digo citas e menciono a alguén no programa, sempre ao final vou meténdome en internet e vou intentando poñerme o día, pero sí que salía con Nicolas Cage, non me digas como se chamaba a película, pero non é de hai tanto, e facía de muller del. Sí, Se non lembro mal, Non, si a vin. Si me das 20 segundos que eu estou buscando aquí en internet claro, non me ven exactamente o nome con quen aparece, pero bueno, estou mirando, pero eu recomendo que se teñen internet se metan tecleen Gina Gershon e vayan mirando algunha película desta actriz, porque a mí me parece unha actriz reivindicable totalmente, e agora que precisamente non é pois unha actriz, digamos, tan unha edade na que non se lle pode fichar simplemente pola súa beleza, está precisamente no mellor, para min, no mellor da súa carreira. É unha muller moi boa actriz e a mí me parece que precisamente hai tantas actrices que agora é cando pois o mellor se pode aproveitar ben o seu talento, e me parece unha actriz que, bueno, reivindicable total, Sí, me parece que estás conmigo, ¿no? Sí, por suposto, de principio a fin. Calquer produto no que salga é aconsellable. Imos deixalo aí. Bueno, pois Gina Gershon, o último nome que hoxe recomendamos, e a semana que ven máis. Exacto. A semana que ven mellor non sei, pero máis non te libras por pouco porque bueno, claro que estamos en Semana Santa. Pero o martes facemos cine. Bueno. Non facemos rock o xoves. Cachis. Tenemos que meter todo esta semana para todo que vai haber non vai haber moita cousa en Semana Santa. Non, porque as datas sinaladas xa sabemos que non son moi amigas do rock and roll. Bueno, pois larga vida ao rock and roll. Eso. E ao cine. Gracias, Fernando. Unha aperta Ata esta semana que ven.